coido que é xusto e axeitado identificar casa e máis a patria. Isto son versos para construir unha patria de Manuel María. Está aí como o seu testamento permanentemente, non? Casa e patria. Manuel María, fora por donde fora, medía o mundo dende esa particularidade que se construye a universalidade que é a casa, que é o outeiro de rei, que é a terra xa. E vela aí, ese nós plural e maiestático, os que estamos aquí, os que estamos porque queremos e porque creemos en todo o que significa o humanismo, que é identidade, ese frente contra a uniformidade que tamén dicía o Manuel María, esa globalidade mercantilista de McDonaldización e coca-colonización. Estamos aquí, pois, buscando eso do que somos, a nosa propia memoria de nós, que ese privilexio que tuvemos de coñecer e convivir, senón na súa grande celebración, que era o Día da Patria Galega, que o representamos aquí na Plaza do Obradoiro, non? Senón na festa da Santa Isabel en Outeiro de Rei, cos seus familiares e os seus íntimos, a segunda grande festa, non? E a primeira, o primeiro día do ano, particularmente na casa, achegado dos seus máis íntimos, non? Pois é o momento dese privilexio do Manuel María, que a laíba onde o chamaban, co verso sempre da casa, por denriba de todo, a paz, a casa do Pai, que hai que defender, como dicía Aresti. Iso é o que nos reclama a crear, pois, unha irmandade, non? Que palabra moito máis nosa, entendo eu, para que ese símbolo, esa metáfora da casa de Manuel María, pois sexa recuperada. E con ela toda esa metáfora de nación que hai detrás. O cal, xa digo, convén nun tempo de tanta maleducación, de tanta zafiedade, neoesperpintización, neosesclavismos, etc., etc. Eu non sou moi partidario de musealizar a Manuel María, non? E ele incluso lle horrorizaría, non? Sempre ese humanismo, ese dandismo, se queredes vós, esa creatividade, foi propiedade destes humanistas, que son os nacionalistas, e non se pode nunca apoucar. Non hai máis que reivindicar a grandeza de Castelao, construindo sementeira, identidade e ansias de recrear a forza da terra funda raíces, pero a forza da luz fai que os gromos xermolen, non? E estes son versos de Ernesto Cardenal que tanto lle gustaba a Manuel María. Pois esa poesía, esa ética, esa estética, esa derradeira lección do mestre Castelao, ese seminario sementeira de estudios galegos, tanta historia tan fonda, ten que valer indudablemente para algo, non? E para iso estamos nós, ese plural maiestático que dicía os do Día da Patria, os da Santa Isabel, os seus íntimos aquí, e eu, con ese privilexio de representalo, e dar gracias por simplemente ter escoitado o nome de Manuel María e lendo os seus versos que me abriron luz á Bretaña perseguida, anulada, como esa Galicia irmán nosa. E hai que corresponder vendo que ese museo é un centro de rentabilidade económica, porque a nosa identidade, cando se sabe crear, cando hai vos pianistas, a arpa e o piano indudablemente toca. Cando se vive de esmolas e de subvencións, indudablemente, eso non funciona. E temos o grandón precisamente da creatividade. E Galicia nunca nos vai defraudar precisamente con eso. Se empezamos a imitar outros esquemas, que veñan os marcianos, que veñan as teorías de tal, indudablemente o que estamos comportándonos, entendo e entendería ese Manuel María, que ten recorrido casas a de Pirandello, a de Gracia de Leda, a de Chateaubriand, en San Malo e en Combur, e falábamos tanto desas cousas, que non hai que aniquilar o espírito do lugar, o fantasma, o genius loci, que indudablemente están as raiceiras. E para iso, para facer as cousas facéndoas, indudablemente estamos nós. Están as fantasmas e ese Espírito Santo do pasado que nos ha de marcar algún camiño, non?
esperamos, e seino perfectamente, que ese nome aúna moitas cousas nesta Galiza nosa que hai que unir cada día máis, non? Para facer frente a estes retos tan difíciles da globalidade. Manuel María é das cousas que une, e ese espírito de terra, de mundo labrador, de mundo de traballo, de mundo perseguido, de migración, que representa a casa que el defende, é precisamente o que nos chama e nos trae aquí. Eu espero que neste camiño, neste andar, as cousas se faian ben, se cubran ben as quinielas e que todos participemos, porque xa sabemos que Marx e o materialismo están detrás de todo, e a rentabilidade e a economía, indudablemente, tamén. E estas cousas pois van arriba se se crea constancia, ilusión, paixón e, sobre todo, a mellor subvención que é a creatividade, que indudablemente foi patrimonio sempre dos galegos. Non pode ser ese patrimonio que se expresa na televisión galega e en moitos medios de zafiedade, de escatoloxías, porque ao fin e ao cabo están anulando, esclavizando os futuros votantes e pódenos pasar calquer cousa en uso e abuso da democracia. E casi estou falando con palabras indudablemente aprendidas daqueles mestres cos que hai que ser agradecidos como Manuel María. É xusto e urxente identificar casa e patria. Son versos del dos poemas para construir unha patria. Moitas gracias.